porque nós temos unha riqueza cultural de produto, de xente. A nosa raíz é maravillosa, non? E temos moitísimo que contar, non? Creo que o noso deber é redescubrila, porque hai moitísimas cousas que pasan ao carón de nós que son tremendamente exóticas. O rollo é viaxar andando. Sí. En vez de viaxar en avión ou ni sequera en coche, viaxar andando. Cando viaxas andando, ainda que sea a 5 kilómetros onde cada un de nós temos o noso restaurante, estou seguro que atopas cousas maravillosas que son maravillosas e que ademais son ancestrales e que non coñece nadie. O sea, eu que sei, desde cociñar nunha vincha, nos estamos ahora traballando neste tema das vinchas. A vincha é a vejiga do cerdo, do porco, onde se hace o bandullo. Sí, sí. É algo que seguramente se o encontráramos en Xapón nos parecería algo máxico, ¿no? Congrio. O congrio seco, efectivamente, o congrio seco que produto que os dos coñecemos, sí, e que os dos fomos a mirar e a estudiar e tal e cual, pois é un produto completamente máxico. Ter esa capacidade de formar xente, traballar con xente primeiro, despois formada a un punto que eles teñan a forza suficiente para empezar a buscarse o seu pequeno camiño, sabes? Que é unha parte fantástica para nós, non? Poder delegar esa parte tan complexa, non? Pero creo que aí dices unha palabra que é moi importante, que é delegar. Moitas veces tamén delegar precisa de un aprendizaxe, non? Estou seguro que a ti pues, te habrá pasado igual, pues cos anos pues aprendes que ti non o podes facer todo, e que ademais nin sequera é bo, e nin sequera é bo para o negocio, nin sequera é mellor se o faz ti, non? Moitas veces ese cliente que chega e dice: non, estive no teu restaurante e non estabas e tal, pero cenei moi ben e tal. Dice, bueno, mellor. Claro, pero eso tamén é o meu mérito, non? Eu penso que é moi bonito tamén, non? Cando o equipo realmente entende o que ti queres transmitir, o que nós queremos transmitir, da primeira a última peza, pois o fai desa maneira. Pero ao final tamén estamos falando de liderazgo. Sí, total. ¿No? Que é unha maneira de afrontar toda esa serie de problemas, non? Ou toda esa serie de metodoloxía, non? A mí o café, a verdade é que me evoca todo, me evoca tanto ese momento no que estás cunha taza de café tranquilo, cunha boa sobremesa, cunha charla maravillosa, ou en familia, sabes que estás tranquilo, ou estás ese día que rematas o servicio, estás reventado despois de comer na casa que a túa nai, non? Evócame todo o contrario, ese café que necesitas pola mañá para esa cafeína, non? Que te carga, que fai que te concentres, que te actives, que... Entón, evócame, eu penso que todo. É un produto fetiche que podo tomar de verdade en todos os momentos. Tamén a min evócame moito o momento de parar para reorganizar, non? O sea, cando estamos na cociña, de repente, bueno, pues hai que parar 5 minutos, pues porque hai que reorganizar, hai que tomar lista de lo que hai que facer e tal, e tomar un café, non? E sempre está o café presente, non? Eu non concibo unha cociña sen café.